Benvidos a Todo Mal, o programa que non recomenda escoitar o teu psicoterapeuta. Cabeceira. Todo mal. Boas tardes, Marcos, que tal? Muy bien. Hoy puedes decir que me encuentro estupendamente. Alégrome. Comeu un personaje, ahora falo así todo o tempo. Estás ben porque vexo que recibiches o sudadoiro do Todo Mal. Todo mal, sudedoiro. É o primeiro día que a poño. Nótese que é todo mal porque xusto está do lado que che tapa o micrófono para que non se vexa o logo. Sí, foi casual. Foi casual. Casualmente sempre sale todo ao revés. É o primeiro día que após, non? Sí, acabo de estrenala. Recordemos, traballamos xuntos, aparte de aquí, traballamos xuntos, temos a mala sorte de vernos todos os días. Hoxe estraches o suadoiro e hoxe tiñas 3 putas manchas de naranxa no suadoiro. Mentira. Como que mentira? Tiñas Pero- 3 manchas Mentira. naranxas de comer naranxa. Non vou suadoiro. permitir que me difames. Era de mandarina. Vale. Quero dicir que a comedia é como pintar. Se non te manchas un pouco non está ben feita. Pero que culpa ten a comedia de que comes mandarinas como un mandril? E non é o único que faz como un mandril, ademais. Por que hai que falar de como me masturbo todos os putos programas? Masturbo moito e moi sucio. Sí, que pasa? Pois aí tes os suadoiros do Todo Mal. Tamén temos camisetas, parece que estamos aforrando para a excursión de fin de curso ou para facer unha festa co combo dominicano. Calquera cousa pode pasar. Témolas á venda na nosa tenda, que podedes ir ao enlace no noso Instagram, así non preguntades, e mandámolo, e mira pa aí, que chulada. Sí, señor. Se me queda ben Bueno. a mí, queda llevar a calquera. Empezamos vendendo sudaderas e camisetas. Despois imos facer rifas para unha VHS e imos ir vendendo catus polas casas. Tarta de Santiago. Eu tiño un alcalde. Bueno, eu tiño un alcalde, como que Ti solo, ti solo. Eu tiño un alcalde para min. Tiño aquí atado. Non é un alcalde, é teu pai. No, meu pai non é un alcalde. Os alcaldes con toupa. Había un alcalde enteo que se vía un rapaz con vendendo rifas, compraba todo o talonario. E andaban Ostras. todos os chavales detrás de Armando, Claro, Armando, Armando. Son os millóns de alcaldes. E vendíanlles caducadas, claro, porque así entraba hija de puta. Que che queria dicir eu? Tamén vendemos cuncas. Non te olvides. Cuncas. De viño. Cuncas. Ese era o siguiente nivel. Facer un viñedo do Todo Mal e facer un viño hostia, ese que era boa. Buah, el vino todo mal. Con aroma a barrica de roble e mojadita de pene. Sabes que o viño, para que sepa ben, hai que sempre introducir un pene, pero sacalo super rápido, solo. Vale, bueno, Eu vamos a falar prometo de que si queredes paso lle a jaita as sudaderas así. Pero un nada, que non neces nin notar. En fin, que che queria dicir eu? Estamos en febreiro, Mes sabes... del amor. Mes. Un mes como outro calquera. Oye, vou tocar os huevos todo o tempo. No, Sí, ahora. no. Claro, hasta agora deixarme super tranquila. Sabes que me pasa a min? Que pásame unha cousa que estamos en febreiro e vexo que o ano estáse facendo bastante largo, porque para min xaneiro, non sei, como que tuvo 85 días. Entón, estáse facendo moi largo, teño moitas cousas que facer. E pásame unha cousa. Que por un lado digo, joder, que ben me viña unha axenda do ano 2023, este que ten día a día, todo o que tens que facer, tal. Por outro lado digo, é que xa estamos en febreiro, non me vale a pena. Entón, así me debato todos os días da miña vida en cousas insignificantes. Debátome como se fosen, sabes, de vida ou de morte. En plan, como vou comprar unha axenda en febreiro? Se xa vai alá o ano, sabes? O ano vai no carallo. O ano xa vai no carallo. É como cando chega xuño que diste xa vai alá o verán. Pois a min pasa o mismo con febreiro. Xa eu digo, xa vai alá o ano. Entón non me merece a pena comprar unha axenda. Non o digas persoas normales. É unha señora de 83 anos que diga, la vai o verano, carallo.
Tienes igual, tes actitud de señora de 83 anos. Sí, bueno, en Semana Santa xa é como, bueno, voló a outro ano que non cumplo nada dos meus objetivos vitais. Non sei. Entón, como di meu pai sempre cando está comendo turrón, non chego para a operación bikini. Claro, é eso, sempre Yo dou tarde. por perdido, ya está, va, toma polo. Claro, pois logo xa non che dixo ahora que ven o entroido, que as filloas e as orellas e todo eso. Recordade sempre que o que hai que o máis rico que hai para botarlle ás filloas son rosquillas. Eso é deliciedade. Vas te disfrazar de algo no entroido? No, non me vou No. disfrazar, no. Xa dou bastante, xa fago bastante ridículo de por sí, para darme disfrazando. E ti vas te disfrazar de algo? Eu sí. Nunha cousa totalmente contraria ao que son normalmente, que é pouco está feito o entroido, para que te disfraces de cousas moi diferentes, non? Ao que estás habitualmente acostumado. Voume disfrazar de persoa con ganas de vivir. E vou ir feliz pola calle, voume rir, vou dicir, a vida é maravillosa, venga, la vida é un carnaval, bueno. Febreiro é o mes do amor, non? É coa reflexión que acabo de fazer. A ver, estás insistindo moito neso. Sí, porque Estás insistindo moito neso. Que queres que che dixamos? A ver. quero que Sí, alguén el me mes mande, do amor. que me mande alguén unha caixa de bombóns con forma de corazón. Ou non, pero que mande bombóns. Si febreiro é o mes do amor e a parte é o mes do entroido, de andar disfrazados. Pode ser que Pode ser o amor ou a carnavalada. ese era, non o supen expresar. Moi bien expresado, sí, señor. Pode ser En fin. ir con un ramo de flores e unha caixa de bombóns o 14, pode ser un disfraz? O disfraz de arrepentido? Bueno, vamos a falar de cousas Eu que creo nos... que é unha festa comercial. Eu creo que é unha Nadie festa... importa a tua opinión, non estamos aquí para escoitar a tua opinión sobre nada. Déixanos en paz, déixanos arrancar o programa. Eres un puto pesado. Escoita, eu creo que é Dios, iba igual. unha festa moi comercial. Creo que é algo que organizaron as grandes empresas para engañarnos. Creo que o entroido é unha festa comercial feita polos chinos para vendernos os disfraces de porquería. Vou te dicir unha cousa. Ti és como ciudadanos, a ninguén lle importa o que di e sigues aí insistindo, Pues sí. insistindo con tu discurso. Sí. Basta ya. Veña, vamos co programa. E el que quiera e el que non me quiera oír, que se joda. Son como a xente de Twitter, dou a miña opinión que sin que nadie me pregunte. Vale, imos cas cousas do programa, vale? Vouche ler uns mensaxes que nos mandaron ao noso Instagram e xa sabedes, podedes mandar todas as porquerías que queirades, todo, bueno, porquerías, a ver, que vos dixo así e de repente hai que censurar todo. A que a xente... Non quero fotos polla. A xente... Eso sí que son porquerías. Claro, hai que avisar. Non, hai cousas que están ben, por exemplo, un chaval, hoxe, ademais, mandoume a canción do Todo Mal. A canción. Existe a canción do Todo Mal. Ti sabías que existía unha canción do Todo Mal? Pensei que eran todas as del canto del lobo. Non, existe unha canción que di Todo Mal. Vouche a poñer. Todo mal, no me escribe, no me lee, ¿qué le pasó? Seguro no tiene wifi. Todo mal, creo que sí le gusto, pero está ocupado ayudando a su mamá o algo así. Todo mal, ya me contestó después de 2 días, 7 horas, 3 minutos, un jajaja. Todo mal, son las 3 de la mañana y me quiere ver, ya siento que esto es amor. Daste conta que é unha canción de amor que di me quiere ver, son las 3 de la mañana e me quiere ver, e di todo mal. Podo ser eu a compositora desta canción, perfectamente, A mí, gústame, e que me representa moitísimo e que quero que sea a cabeceira do noso programa. Pero o que pasa é que non quero pagar os dereitos a ninguén, entón, bueno, a ver como facemos. Entón, chavales, se sabedes como conseguir esta canción gratis, avisade que queremos Vale. Ou que alguén nos faga unha canción que diga todo mal. Tamén, que guai. Ainda que sea unha mierda. Veña, e poñémola de cabeceira.
Ti te crees que consigues facedenos unha canción, aínda que seades putos inútiles e non valades para nada, que son unha manda de inútiles, pero facedenos unha canción. E que se pode andar así pola vida. Joder. Non, a ver, eu non é que sea mala, é que son realista. Vale, da igual, veña, outro comentario. Vou non ler no móvil que fixen unha captura. Isto xa está. A canción de Todo Mal, encántame, veña. A outra cosa. Vale, quere que lle mandedes unha canción de Todo Mal gratis, a poder ser con un papel de dereito Gratis firmado. no, gratis no. Gratis no, que ya vas pagar ti. Veña, Sí. outra cousa. Eu pago en especies. Despois chegan mensajes de xente que te quere empotrar. É que normal, é que os busques ti tamén, joder. Mentira. O único que me quere empotrar é a Guardia Civil. Tamén. Veña, outra mensaxe. Ujú. Moi boas. Tedes que facer un reel ou story buscando a Romeo Santos Gallego. E póñolle. Ja, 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 ja. Porque eu cando non entendo algo digo ja, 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 Sí, ja. bien, ese E dixo, que dis? Porque, ja, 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 pero que dis? E dime, eso, buscar o Romeo Santos Galego. A ver que discurren esas cabeciñas que hai por aí. Que eu penso que a miña dá pa moito, pero hai algúns por aí que a superan. En plan de seriedade, pois el diría que, o tipo este diría que o Romeo Santos sería Xoán Pardo. Entendo que non é o Papa, creo que é o Juan Pardo, non? O mítico gallego. E di... Juan Pardo. O Papa Juan Pardo. Pa mí... Acabei de chamar a Juan Pablo II Juan Pardo. Sí. Pode pasar eso, vale. Non me quedaba claro. Non é un oso pardo que se chama Juan. No. É Juan Pardo, Juan Pardo. Pa mí, sí. Entón... E despois di, en plan coña, quedaríanme con peixe de Serramoira. Serramoura. Peixe de Serramoura. Que? Eu creo que... a ver, desde aquí quero dicir unha cousa. Que cada un faja o que queira. Podedes ver o programa Fumados, pero mandar mensajes... Si pode, mandade Si pode ser, despois, bueno. Entón, bueno, este chaval dillos que... O que teñen que facer para mandar mensajes, por favor, solo unha droga. É dicir, non podes estar fumado e borracho. No. Borracho e encocado. Sabes? No, unha sola. Pero bueno, quen sería... E el sexo é droga. Quen sería... Sí, é droga. Pois sí, porque sabes que cando te drogas, depois se non te drogas tes abstinencia. E eu levo 20 e pico anos con moita abstinencia de días. 20 e pico de... 20 e pico de... Que me dera. Vale. O Romeo Santos galego. Recordemos, podeme dicir que cantaba o Romeo Santos. Joder, sí, está tan famoso, de... Oye, Siri, Y si dime... te cojo mi coche y te empotro contra el cabecero de la cama. Non é esa. Y si me invitas esta noche... A ver, vamos a buscar, veña. Romeo Santos. Romeo Santos non era o que tiña agrícola. Que che facía... Anthony Santos. Vamos a ver. Anthony no, Romeo. Ella y yo. Ella y yo. Enséñame a olvidar. Golpe na cabeza, eso enseña a olvidar a colgar. Son cancións que non conozco absolutamente de nada. A ver, entón, se é unha canción que non conozco absolutamente de nada, o Romeo Santos galego sería... Luis Cepeda. No, Romeo Santos é moi famoso, Tiño razón, ten a canción de Propuesta Indecente. Esa es, joder. Que de... para que non nos cobre dereitos en YouTube, vou na cantar. Pero cuidado, porque ti cántala tamén que vas a entonar vai pensar que é el. Claro, pero vou non facer un pouco máis regular. A máquina é super lista, pero claro, tal nivel de percepción, ela... Pero porque eu creo que teño un virus no ordenador ou algo. Digo co móvil na man.
No ordenador este pequeno. Vale, a canción empeza. Hola, me llaman Romeo. Es un placer conocerla. Y ahora empieza. Qué bien te ves. Te adelanto, no me importa quién sea él. Dígame usted si ha hecho algo travieso alguna vez. Una aventura es más divertida si huele a peligro. Y ahora, todos juntos. Si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito, te enojas conmigo, quería ser... Estaría un hijo. No, sigue. ¿Qué dirás si esta noche te seduzco con mi coche? Es que se empeñan los vidrios y las reglas que gocé. Si te falta respeto y te culpa el alcohol. Bueno, ya sabemos cuál es, ¿no? Eres como los de La Voz. Darte cuenta que ni gente está mirando, pero ti non paras. Ti sigues aí. Como, no, malo será. No, mal ejemplo. Son como Panorama, versión los meus propios temas, ni gente se da conta que é original, pero bailalos igual. A verdade é que realmente eres como os de Recantos. Son como Elito. O meu é o movimiento. O cantar non é o meu fuerte, pero o movimiento. Que no bailar, movimiento. A ver, centrarnos. O Romeo Santos galego canta bachata sexual ou sensual, todo xunto. Para. É moreno. ¡Ah! Paco Lodeiro. Hombre. Paco Lodeiro é o Romeo Santos gallego. Ademais, di... Iso é correcto. Chanzo arriba. Que dirían si esta noche... Sabes, empeza así as cancións. Paco Lodeiro, 2023. Iso é correcto. E aí... Esta noche te seduzco mi coche. Claro, joder, Paco Lodeiro é o Romeo Santos gallego. E aparte, Romeo Santos, eu creo que dedicase á música, pero tamén se dedicará a facer televisión, a voz, estas cousas, así que Paco Lodeiro é Romeo Santos. Listo, outra cousa solucionada. O Romeo outra Santos cousa. é o Paco Lodeiro dominicano. Ou de onde sea Romeo Santos. Efectivamente, iso é correcto. Vou dicir unha cousa, un último dato. Se Romeo Santos leva tempo sin sacar unha canción boa despois de Propuesta Indecente. Hasta onde teño o conocimiento que acabo de descubrir quen é. Pode ser que Romeo Santos o ficho como dominicano po ano que ven? Pode ser que o Romeo Santos gallego sea Balbuena do como dominicano, que non é gallego. Pero non fai falta nacer en Galicia para ser gallego. É verdad. Balbuena é máis gallego que alguén de Carracedo. É verdad. O sea... Non sei onde é Carracedo, pero a tope. Pois vale. Solucionado, non? Outra cousa. O Romeo Santos galego é Paco Lodeiro. Don Paco. Exactamente. El número 1. Vale. Outro mensaxe que nos mandaron, vale? Teño aquí a captura. Di. A ver, dúas cuestións existenciais. Por que se lavan as toallas se se supón que saímos da ducha limpios? As toallas... E dous. Tía, notición. E dous. Por que só seguides a Shakira? É algo que me inquieta, me atormenta, me perturba. Vale. Entón, non lle botes a culpa a que che guste perturbarte a cousa nosa. Eu tamén me perturbo con tu pornoteo.tv e non me echo da culpa a nadie. Para empezar. Non me revires os ollos. Non me revires os ollos. Para empezar, si me mandades preguntas que sean de unha en unha porque eu son un pouco como Rajoy. A segunda xa olvidei a primeira. Sí. Xa non sei cal é a primeira, teño que mirar outra vez. Ademais que isto é Instagram. Non che cobran os mensajes, non é un SMS de fai 10 anos que tiñas que reducir palabras para ver que... Mandades unha, contestámola e depois mandades outra. Pero bueno, vamos solucionalo, igual que solucionamos todo. Por que se lavan as toallas? Se supón que cando te duchas estás limpio. Pois eu creo que é unha cuestión da xente que vende electrodomésticos, que foi unha cousa que inventaron eles, a xente que vende lavadoras inventouno para que compres máis lavadoras, porque a toalla é unha cousa que ocupa moitísimo, e se tens que poñer máis lavadoras, acabanse antes, ou tens que ter 2 ou 3 lavadoras na casa, e tens que comprar máis.
Quen ten 3 lavadoras na casa? Eu. Hostia, tengo 3 lavadoras. Unha pa blanco, Sí. outra pa negro e outra pa color. Teño que dicirle que meu pai vende lavadoras. Entón, como que... Claro. Claro, a miña casa é un pouco un taller, non? Entón vanse xuntando electrodomésticos. Entón, pois, bueno, temos lavadora. A ver, meu pai é veterinario e non temos un cucho na cociña. A ver si nos organizamos un pouco. Unha cousa non quita a outra. Bueno, visto así te razón, pero bueno, eu que sei, cousas que Que me pasan. ibas a decir? Que tedes 3 lavadoras por... Joder, porque temos 3 lavadoras porque vende electrodomésticos, é igual que se és panadeiro, tes bolas de pan na casa, é exactamente o mismo para min, pero bueno, ti dis que non, pois ya está. E dous, por que seguimos só a Shakira? Pois porque é a diosa do momento. E nós, como vos religiosos e vos creyentes, creemos en quen está de moda. Pa o mes pasará de moda, estará outro de moda, deixaremos de seguir a Shakira, seguiremos a outro, Nós somos fervientes admiradores de Shakira e hasta estamos que con entre outra ela a persona. tope. Hasta que veña outra persona e mandámola a tomar polo cu sin ningún remordimiento. Así Sí. somos. É bonito ser así? No. Sí, Pero bueno. haberá algún día, ainda que sea de casualidade, que pensemos os dous o mismo. Nalgo, nun tema, no que sea. No. Eu quero dicir unha cousa. Queridos oyentes, queridos seguidores, se vos gusta este programa, ainda que teña un pouquiño, disfrutade moito das horas que temos, porque non imos durar moito, Javi. Non imos dar moito ni siquiera na mesma comunidade autónoma. Porque isto non hai días que o aguante. Vale, Para! algo que dicir? Ou podemos empezar co programa, porque teño o programa preparado. No, por que se lavan as toallas? Pero volves para atrás. É que dixo unha cousa. Espera, voume deitar e cando acabes avísame, vale? Vale. É o tipo de, por que se lavan as toallas e salimos limpos da ducha? A ver como te explico isto. Porque deberíamos salir limpos da ducha. Pero a veces a toalla ten uns derrapes marróns que... No, lávanse as Que toallas si nunca... Vamos a ver. porque en Galicia hai moita Vale, humedade. para. Porque en Galicia Para. hai moita humedade, nunca chegan a secar. Eso cría hongos. Despois ti secaste ca toalla con hongos, pásanche a zona vaginal. Na zona vaginal penetras un fulano penétrate e creades a sífilis. Entonces, Coítame unha cousa. oye sífilis. Coítame unha cousa. E pois pasas a Coita. Coítame unha cousa, por favor. Isto despois cortamos. Vale. Vale, escoita. Espera que pues, eu un aviso de que soy moi guapo. Aceptar. No. Escoita, isto despois cortamos. Vale. Deixa de dicir normalladas, porque se queremos que a Xunta nos dé unha subvención ou que nos invite a presentar a Gala da Xuventú de su puta madre en bicicleta, así non nos van chamar nunca. Non nos van chamar nunca para darnos unha subvención, non nos van chamar nunca para darnos unha paguiña, nunca nos van chamar para nada. Entendes? Entón deixa de dicir porquerías e tonterías. Pero as pajas boas son esas, non? Sí, pero para iso hai que formular, hai que rellenar moito papeleo. Eso non nos vale. Hai que ir á área central. No, hai que rellenar moitísimo papeleo. E ti non sabes escribir o teu nombre compuesto. É a área central. Que nombre compuesto? Ti vas á área central. É que a miña nai non lle subo o brazo de aquí. E tuve que levar á área central a ver se daba unha paja. E non lle deron. E claro, a miña nai está moi preocupada porque imagínate que se quere meter a fascista. Non pode porque ni pasa o brazo de aquí. E pues por eso miña nai non é fascista. Pues imagínate, o sea, pues nada máis lista que ti, se non foi capaz de pedir a unha paja, vas ser capaz ti. Así que contrólate, vale? Vale, non digo máis unhas manadas, me callo. No, vale. Ahora, empezamos o programa, veña. Vamos, programita. Venga, aquí non pasou nada. Vamos a facer unha cousa hoxe que é que hasta agora contamos anécdotas que nos mandaba a xente. É que é subnormal perdido este tipo. Bueno. Dale. Estaba facendo o payaso. Hasta agora o que fixamos en programas anteriores foi que collíamos anécdotas que nos mandaba a xente por Instagram e xogábamos con elas a adiviñar se eran de verdade, de mentira, non? Fixámoslo, recordemos, temos un par de programas
que foron anécdotas de ligar, outras de cenas de empresa. Hoxe o que vamos facer é anécdotas de todo tipo, vale? De calquer tema. E vamos a contalas, hai que adivinar se son de verdade ou de mentira, pero as anécdotas son nosas. Chan, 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 chan. Vale, entón eu vou contarche unha anécdota que me pasou a min e tens que saber se é de verdade ou de mentira e logo falo ti, vale? Vale. Despois eu Veña. conto unha anécdota túa e ti dis se é verdade ou mentira. Sí, e despois mátoche e vouche de comer aos cochos. Veña, empeza. Non lle gustar porcos. Empezo eu. Vou poñer en contexto. Eu nos enterros poñome moi nervioso. Non como o resto da población, que é un sitio que nos gusta moito ir. Hostia, pois os jubilados, macho, van encantadísimos. Non sei se están nerviosos ou están tranquilos. Supoño que me poñerei nervioso en todos os enterros, menos no meu. Espero que terá eso bo, por lo menos non estarei nervioso. Entón, como me poño moi nervioso, son destas típicas personas que ao mellor estás fora e escápanseme con comentarios como bueno, tranquilos que non morreu ninguén. E hai cara. Ti calquer día morres e non nos enteramos. E bueno, e cosas así. Ou aquí temos que ir comer a non sei donde, que está de muerte e todo isto. Vale. Esas cositas. Entón, unha vez fun a un tanatorio, todo descontrolado. En Galicia non teño que explicar. A mellor en Madrid explicaría como un mecanismo. Entrei na sala dispuesto a dar pésames. Sí. Objetivo. Entonces, que pasa? Que ti ao mellor cando eres vello conoces a todos, pero cando vas a tanatorio sendo novo ou sendo como a min de mediana edad conoces a un, ao mellor, ao fillo. Sí. Entonces aí, pues bueno, o que conoces tes un poquito máis de tranquilidade. Pero claro, eu entrei, pasa isto de que están postos ao mellor en fila e é como, sinto moito, e está aquí, pues neste caso estaba a viuda. Claro, que faz? Non a conozco de nada, nunca a vin diante. Non me vou pegar a volta. Cando lle vou dar a man á viuda, que non a conocía de nada, me puxo aínda máis nervioso. En vez de a típica frase, pois díxenlle non sodes nadie. Vale, péjame moito que te digo que dixes a frase non somos nadie e que queiras dicir, que te equivoques e digas non sodes nadie. Pero quero facer unha pregunta. Ti eres deste tipo de persoas que cando van a unha misa, a un enterro, a un cabo de ano, se preocupan polo look que levan? É dicir, que se preocupa pola roupa a ver se van guapos ou non. Eres deste tipo de persoas, sí ou non? No. Si me No, preocupo vale. de non levar moito color. Pero de ir guapo? No. É que iso é unha cousa que fai moito miña nai. Iso fai moito miña nai. Miña nai vai para unha misa ou para un enterro e ven a mí e dime que vou ver así. E dixo yo, mamá, vas para un enterro? Xa, bueno, pero con esta chaqueta, con esta blazer, vou ben. Que verdad. Que a xente vai estar pendiente. Entón... A xente está pendiente. Siento dicir Claro, pero sabes que a xente está pasa? pendiente. Menos o morto, todos están pendientes. Claro, pero se ti te ves guapo, se ti te ves aí que a autoestima ben alta, non te pones nervioso, porque sabes que a xente se está fijando en que estás guapo. Da igual o que digas. En cambio, ti que vas feito un puto escombro, Claro, é normal que ti reflexiones, buah, que nervioso estou, a xente está pensando que estou vindo aquí como un escombro, tal, non sei que, e que te veñas aínda máis abaixo e que podes facer eso. Ajá. O sea que ti, Esa é a miña reflexión. ti crees que me pasou por ir feito un escombro? Seguramente me pasou porque non tiña a sudadera do todo mal, que a cal está Claro. perfecta para ir aos enterros e non poñerte nervioso. E ademais xa vas a andar a viuda e dixe, é que todo mal, todo Todo mal. mal, Hostia, mira, por favor, se alguén vai na sudadera do todo mal a un enterro e se fai unha foto, Non co morto, por favor. Vale, unha foto. unha foto, Unha foto. poño a sudadera, eu, os meus cartos, fago bizum. A Carla, fai por bizo. Carla. Sí, no, eu por ver eso, é que fago un bizum, vamos, pero encantada. Ahora, non empezar a mandar 27. A ver se imos... No, escollerei a un, claro. Entón, sí, fixéstelo. Ok. Anécdota. Eu creo que sí, porque sí. Tendo en conta como te pones de nervioso, porque este chaval aí onde vedes ponse super nervioso con todo. E non se lle nota porque despois durme como un oso pardo.
Porque paso tantos Sí, nervios. porque el, a ti o que che pasa é que non che dá a ansiedade de que non durmes. A ti dá che ansiedade de que durmes todo o puto día e comes como un león. Claro. Claro. É que estou tan nervioso, tal, que perdo tanta energía que necesito recuperar. Claro. Eu fago o ciclo dun oso de actividade no verán e de dormir todo o inverno cada día. Entón, si, tendo en conta isto, pégame moito, vou dicir que é verdade. Pois a historia é mentira. Ai, non! Sí. Moi ben, moi ben. Vale, pois está como a min. A miña é moi breve. É unha frase. A miña historia é sígueme King África en Instagram. Tamén avisado que sea en Instagram. Ponse pola calle e Ir pola calle. é perturbador. Vale. King África. Recordemos King África. ¡Bomba! Bueno. Sensual. Un movimiento sensual. Non me gusta nada que se encasille a Don King África nese tema solo. É verdade, tamén ten a de El Cocodrilo. Que é boa. E ten algo, un maguaqueño, non era... Ou algo Xa así. estás inventando demasiado. Unha pregunta, e isto agora xa que se me acaba de facer a conexión a cabeza un clic. Como se chama King África? Ai, eu sabía. Ten un nombre así como Aleix ou... Non me acordo. Oye, Siri, como se llama King África? Lo siento, no puedo ayudarte con eso. Hostia, non o sabe nin Siri. Que el secreto sabe. mejor guardado de... King África. Hostias. Temos o equipo de redacción de Todo Mal buscando como se chamaba King África. Podemos ver a redactora jefe con cara de... Como se escribe? Chámase Alan Duffy. Alan Duffy. Alan Duffy. Alan Duffy. Parece un insulto. Onde vas, Alan, Alan Duffy? Alan. Vale. Pois o bo de Alan sigue a Carla en Instagram. Sí. Podesme facer algunha pregunta se queres? Vamos a ver. Síguete porque o conoces personalmente? Sí. Conocino un día. Doume a seguir en Instagram. Dato importante, doume a seguir el a min antes que o el. Oh, cuidado. Cuidado Eso sí que é de pro, porque ti que en Instagram che devolven o follow, tá ben. Pero que alguén che mande un follow antes de que o mandes ti, eso é un orgullo Esa é verdad. flipante. Esa é verdad. Eu creo que nunca me pasou. Entón, que? Vale, entonces conócelo traballando. Sí, traballando. Conociño, traballando. Traballando ti, porque obviamente aquí en África non ten a posibilidade de traballar. Eu estaba traballando e aquí en África estaba cobrando. Vale, pero ti non traballaches en lugar. No, E aquí en África, foi... aquí en África onde vai estar se non é en lugar? Aquí en África estuve en Land Rover unha ou dúas veces, polo menos. Tienes bastante antipática no traballo, por que che va a dar fora? Son antipática, pero cando me pagan son simpática. Por eso neste programa son tan borde. Pues perdes cartos. Vale, Claro. síguete King África en Instagram. A ver, estaría moi guapo que fora verdad. No. Porque que é o puto King África. De feito, estaría super guapo que como tes o contacto, se algún día facemos la gran fiesta del Todo Mal, que toque King África. E iso daría unha motivación que flipas para montar la fiesta del Todo Mal. Molaría moitísimo. Churrasco, King África e empanada vegana. E todos os que comemos carne iríamos che comer a empanada vegana. Aí que non la probar. Que, a ver, en verdad aquí en África está máis tempo nas festas das aldeas de aquí de Galicia que na súa casa, pero bueno, que se vivir. Eu creo que se lle damos un pouco de empanada e churrasco, ben. Ahora, carallo. Contade non estar na casa. Que te siga aquí en África, que son das túas personalidades bastante diferentes. Non? Que? Ti eres vegana, el en principio non. Non o sabemos, os No. veganos poden comer moitas lentellas, por exemplo. No, as palmeras de chocolate e as napolitanas hai nas veganas, Hai os veganos e mira. E o azúcar podelo meter a puñados que siga sendo vegano. Vale, no, imposible. No, É que non hai ningún tipo de contacto para que che dé a el follow. O sea, que motiva aquí en África a darche follow?
Pois que lle caen ben, porque son así personas super simpáticas, Eso... falei con el dunha forma maravillosa, caémonos ben. No, como che cae a ti arriba, non quedes ben. No, imposible, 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 Imposible. imposible. Sí, que é imposible. Xógome o collón dereito, que é o reproductor. Porque os collóns son un é reproductor e outro é almacenador. Sí. O bo. Xógome o collón bo, o Outro reproductor. día falamos disto lá. Vale. E diste que o bo é o de reproducir. O sea, o que genera esperma. O outro só o almacena. Era mellor que che cortaran ese forraban moito carto, En que? En que bueno, claro. Ah, Que decir, métodos anticonceptivos ou non, Sí, claro, non sabes pasa nada. sabes cal é o anticonceptivo que uso eu? Non follar. Si, non me falla, non me falla. Vale, é imposible que aquí en África tes dea a seguir, porque eres unha persona super genial e todo o que tú quieras, pero a partir da segunda semana. O primeiro contacto é frío. E que en África é un tipo latino, que todo é fiesta, tal, sei que, color, abrazos, besos, ven, aquí en África todo arriba, bomba, venga, tal, sei que. Entón, ti dis que non? Todos polos opuestos, imposible. Pois vamos facer unha cousa, imos ir aos seguidores que ten a xente que sigue aquí en África, imos ver se aparezo aí, listo. Bueno, ti como eres amiga, podes chamar a Alan. Imos a ver si Alan me ten de amigos. Como tens que ser de artistaza para no teu Instagram ter que poñer contratación? Este é o Instagram de King África. Imos ir a seguidos. Ya estou! Me sigue aquí en África en Instagram. Sí. Bueno, cuestionable. Veña, toca que contar a ti unha historia. Pero por qué? De verdad, chica, eu vean. O sea, buscaístes, vean. A ver, eu, en principio, unha persona totalmente normal, pero non sei, pois debemos de caer varios ben do traballo e dixo, vou seguir esta xente super majísima. Pero, vamos, como te atopou? Pois supoño que iría algunha publicación do programa, vai. No que Non estabas sei. etiquetados varios. Eu creo que non sei, ou eso é bueno, é un super hacker. Le pega todo. Oye, Pero se me ocorre moito máis. A capucha posta e... Pero bueno, un cantante latino que é a tapadera de un super hacker sabes que pasa? internacional. Que é curioso, non? É curioso. Ven que en África 2 veces ao sitio onde traballo e dame seguir en Instagram. Ven 7 veces máis iglesias e non. Que lle fixen ao universo? Que lle fixen? Bueno, cousas. Sí. A ver, tampouco pasa nada, Non, Pouco pasa tanto nada que... malo, tampouco pasa nada bo. É que Si tes- é a miña vida. Mira, voucho decir ás claras. Si tes o follow de Alan, de aquí en África, e non te deches follado, imagínate máis iglesia. Vale, conta-me ti unha historia. Porque entonces tú meches a cubatas con Ilenia, que o contaches outro día, e te Sí. sigue aquí en África. E tes o móvil de Carmen Lomana. Podo ser a persona máis famosa de Galicia? A que conozco eu seguro. O sea, o follow era mutuo, dixeches. Sí, claro, eu sigo a Alan, que non vou seguir. Deixa de seguir. A ver que pasa. Deixa de seguir a Alan. Deixa de seguir nada. En plan, Bájome arriba. sígueme que en África e eu el non. Eu non. Eu. Pois eso mole, Eu que pasa que, claro, eu igual che quito o follow. Depois como recupero. Claro que teño medo, é para unha persona interesante que teño para contar anécdotas, joder. A min que en África dame igual que me xija. Eu quero que me xija... Georgie Dan, que morreu. Hostia, fantasía. Esa era boa. Facemos un Instagram de Georgie Dan e damos a seguir a xente para que se asusten. Yo lo teña na Me cago gloria. en Dios, me cago en Dios, que me xija. Entón agora teño que contar unha anécdota e ti tens que saber se é verdade ou mentira. O titular é: atropellei a un garda civil. Eso é verdad. Eso é verdad porque conduces de puta pena. Oi! Conduces de puta pena. Conduzco que flipas. Aparco que é un noxo verme. É que vou che dicir unha cousa, non quero que me Corre. contes... Escoítame, non quero que me contes a anécdota, é verdad. É verdad, a ver, se queres contala para ti facerte o interesante, conta, pero digo que é verdad. Cantas multas tú eches ti de tráfico? Tócache ti falar, non a min. Veña, conta. Vale. Digamos que me poño moi nervioso.
sempre, como dixen antes, nada de morrer. Todas esas anécdotas van a ir relacionadas con que te poses É que me poño nervioso. super nervioso, lo siento, Vale. por favor. E se me vedes pola calle fago cousas raras, é que estou moi nervioso. Por todo me pone nervioso. Son como un chihuahua, solo que bueno, no, o pene teño igual. Son como un chihuahua. Vale, son un saco de nervios, estou nervioso por todo e todo me molesta e todo me asusta. Así que acercadevos a min con cuidado. Entonces, eu sempre que teño, que son moi nervioso, pero aparte, depois son moi flipado e moi bromista. Entonces sempre estou con... Eu a mí, se me para a Guardia Civil, eu díjolle, eu que sei, bebió usted algo? Algo non, ahora Ginebra bebi toda que pude. Aí está. A mí se me acerca un Guardia Civil ao coche a facerme soplar, díjolle, como me rayes o coche ca pistola, trájala, gilipollas. Ando con esas bromas. Pero despois, sempre estou moi nervioso. Entonces parou a Guardia Civil para soplar. E nunca me parara a Guardia Civil para soplar. Entón, eu unha non sabía como actuar. Xa para empezar mal, porque o tipo póseche no medio da carretera, mandache parar e eu apartei. Pero el non quería que apartara da carretera, el quería só que me parara no medio da Sí, sí, o carretera. que vai sendo un control de tráfico de toda a vida. Sí. Ui, estamos de Nokia, non é? Vas ir con Alan a tomar polo cu un poquito. Entón, ele mandoume parar no medio da carretera e eu apartei. Entón, ele xa entrou mal. Tocoume na ventanilla. No, entraches mal, fuches ti. Ele mandou... Pero ele xa lle pareceu mal. Entón, tocoume na ventanilla e eu dixenlle, non firma autógrafos. Non, é mentira, é mentira. Tocoume na ventanilla e dixeme, por que apartou usted? E dixo, home, porque non me parecía normal parar no medio da carretera. E ele, non me contestou, pero, bueno, vamos a proceder ao control da alcoholemia, patapín, patapá, saque a boquilla, que a boquilla, por que lle poñen un velcro? Ou un destes, sabes, as bolsitas estas que che dá tu arepa ao bocadillo, que son fáciles de abrir. Por que é tan difícil? Por que non usan? Eu prefiero... Por que non usan a mesma para todo o día? Dixo eu, que teñe E medo. despois, que che dicir? Se os cantantes de orquestra están morrendo todos con todos, non lles pasou nada, non? Que che dicir? De feito, eu teño a teoría de que o coronavirus saleu dunha orquestra. Eu creo que tamén que el combo pequinés foi o originario de toda esta familia. Entonces, abro o chollo, poño, soplo usted. E mira, imagínate como son, que eu estaba e dicía, non vou ser capaz a soplar todo o tempo que hai que soplar. Vais a enfadar comigo e vais-me multar. Sí, así estaba eu na miña cabeza. Hostia, perfecto. Bien, 0-0. Eu non esperaba menos. Puede usted marchar. Entonces, eu arranco e pode ser que lle reventara o codo co espello. No meu nerviosismo, o tipo fai en plan, que faz? E, hostia, hai que estar atento. Dixerte ya ao policía, despois de atropellalo, hai que estar atento. Bueno, dei un toquiño co espello. A ver, Vale. o codo doiche, pero a mí o espello, a mí o retrovisor tamén me doi, Pode ser, digo, un toquiño leve, levísimo, de amarilla, non era nin roja. Vale, si é como os toques que lle dou ao coche, era siniestro total. Pero, bueno, vale. Vale, Era o como que dixen ao debería pasar. principio, isto é verdad. Porque isto só che pasa a ti, porque o nerviosismo, porque todo, porque conduces de puta pena sobre todo, entonces é verdad. É verdad, non teño unha menor dúda, non teño unha sola pregunta. É verdad. É verdad? Sí. Non me sorprende. Quixo te sorprender, Quería facer que me sorprendía, pero non me sorprende. Pois a mí sí. A mí sorprendeme salir sin ningún tipo de perjuicio. Vale, pois tócame. Vale, eu xa sabes que son moi amante dos animais. Gostame moitísimo, sempre tuve en can, sempre tuve en gatos, de todo. Fai uns anos tuve un can un pouquiño enfermo. Eu non son de ir á misa, non é que o domingo me levante para ir á misa, nin ir á catequesis, pero cando o meu can estaba moi enfermo, douseme por ir unha vez ao mes á misa a poñer, a pagaba eu unha misa a San Antonio para que o meu can se recuperase da enfermedade. Porque é o patrón dos animais, o sea, é un santo que me dixeron que era dos animais, entón eu dixen, bueno, pois poño unha misa ao can a ver se se recupera desta enfermedade. Xa levaba eu como 7 ou 8 meses pagando unha misa ao mes ao puto can que estaba enfermo,
que non sei ti se sabes canto costa unha misa, pero non valen menos de 20 euros. Entonces, un día, unha veciña, así moi contenta, en plan, ai, mira, é que ti sí que dá gusto, esta rapaza dá gusto, porque non és como a miña neta, vas á misa, sempre que podes, non sei que, pagas unha misa, tal, non sei que. E dime, porque claro, ti que queres encontrar mozo, non, rapaz? Eu, como? Claro, estálle pagando unha misa a San Antón, é o santo dos amores, dos mozos, para encontrar mozo. Eu, se a mí me dixeron que era o santo dos cans ou dos animales, para que estén ben os animales. Non, como que dis? É o santo para encontrar o amor, é o que te estás contando? Estuve 7 ou 8 meses pagando misas para encontrar o amor cando eu quería que o meu can estuvese ben. Pensaba que era o santo dos animales. E o máis importante, atopaches o amor? Morreume o can e deixei no camiño por iso. Ai, bueno. Vale. Esto é completamente mentira. Non me cabe ni la menor duda, pero non me cabe ni unha palla de duda. Por Porque que? Porque ti non tes a capacidade de entrar nunha iglesia. Por? Porque ardes en llamas. Hostia, estou segurísimo. Ahora, claro que hai moitos cans. Hai moito por aí que che dé unha locura, un arrebato de vamos a probar unha última cosa. Se me dixeras que lle pagabas a misa e non ibas, me la aí sí que me la cuelas. Porque, por exemplo, se che dixo que hai que facer cando piden que nos deamos a paz. Cando nos damos a paz. Facer así. Non tens ni puta idea de nada. O sea que non saberes a que non fuches a misa en tu puta vida. Como hai que facer cando deámonos la paz? Sí. Nada, mentira totalísima. Hostia, que xa, aparte, fun a unha cousa que dixen, ainda que a sepa, non me quita de dudas, porque eso sabio todo o mundo. Pero, tío, si xa nin sabes eso. Mentirísimo. Vale, tens que é mentira, lo. Mentira total. Vale. Pois isto é completamente mentira. Bien, Vou dicir unha cousa, é mentira, pero pasou yo unha amiga miña. E un día invitaremos ao programa se apetece contar a historia completa. Tóqueche. Tócame. Era unha época moi triste. Eu estaba ingresado no hospital. Vale, non, perdón. Eu estaba no hospital. Sí. Por mis movidas, de que me muero e esas cosas. Vale. Hasta aí, verdad. Vale, entonces tiña que facer unha prueba, unha colonoscopia. Non sei se sabedes o que é unha colonoscopia, pero te introducen cosas analmente. Entón gustouche. Non tuve en queixa. Entón, eu estaba super nervioso e realmente non é nada. Se tens que facer unha colonoscopia non pasedes nervios. O único que o día de antes danche un líquido e tens que ir moito ao baño e é incómodo, pero non é nada. Pero claro, eu estaba outra vez super nervioso e aparte esta vez con moitísimo medo. Verdad, sí, verdad. Entonces, levábame nunha camilla. Levamos a estos sitios, non sei que, deixanche aparcado como se foras un coche ali, tirado. Me quedas ali solo na tua camilla así, dicindo, que me van a meter algo por el culo. Méteme a enfermera. Y consentimiento. No, das consentimiento hasta firmas. Le sí é sí. Méteche no chao do colonoscopiador, que tampouco é un traballo bonito, andar mirando. Impresora, é unha impresora. E cando estaba aí tumbado, tiñame que preparar analmente. E a tipa destápame así a sábana e ao destapar a sábana levántame o pijama e véseme o pirolón, bueno, a piraliña. E di a tipa, ai, Marcos, e eu, señora, vame meter cosas polo cu, usted cree que me importa que se me vexa a gaita? Usted cree que estou pendiente deso? Túmbome, eu estou así super nervioso, con el culo ofrecido a quen quixera. Así. E entonces empezou o médico e eu estaba hiper nervioso. E dicíame, mira, aquí nesta pantalla podes ver o que... Bueno, era o Sergas, díxome, aquí nesta pantalla podes ver lo que...
Podes ver o que está aí. Sí, estou pensando ahora mismo en ver o meu colon e o meu intestino, é o que máis me preocupa. E a punto de introducirme cousas analmente, dime, de que traballas? E eu, me cago en Dios, guionista. Ah, de cine, no, que guai o cine, como mola. No, de televisión. Ah, nalgún programa que eu puidera ver e tal. E, bueno, no Land Rover. E digo tipo, bo, esa é unha mierda. O único que valía é cando estaba Touriñán. E ruega. Podemos dicir que por culpa de Touriñán che daron ben polo cu? En múltiples ocasións. E esa foi esta é a anécdota. E que despois que me meteu non notei nada, fíxome fantástico, non notei nada, e das pruebas todas que me fixeron, a mellor de todas. La colonoscopia é o mellor que hai. Non te enteras de nada. Estou preocupado porque non che mandaran máis veces facela. Vale. Esta é a historia. Vale, vale, eu creo que é completamente verdad. Por que? Desarrollo. É completamente verdad porque, unha vez máis, fixeste nervioso. Porque, sin querer, enseñarte a gaita a unha señora. O sea, Sin querer. pode pegar máis. Vale. 3. É moi habitual que che fan esa pregunta onde traballas, tal, non sei que, e que pa ben ou pa mal che opinen. É que me gustaría moitísimo que antes de meterche unha cámara polo cu, a gente dixera, bo, aí o que valía era Touriñán. É que eso é precioso. Entón encantaríame que fora verdad. É a túa última resposta? É a miña última resposta porque é un acto de fe, non é outra cousa. Isto é completamente verdad. Vale, e despois que pasou? Como seguiu a conversación? No. Eu dixen en plan, bueno, sí, lo siento, e xa, como xa estaba ca cámara, dixeme, como que se concentrou neso, Porque veo que non había nada interesante que rascar. Quero dicir, se ao mellor lle dixeras... Analmente, dices. Se ti ao mellor lle dixeras sígueme King Africa en Instagram, ao mellor dicía, anda, ole. anda, claro, ese que se che interesaba. Non tiña nada curioso por ver. Vale, pois está como a min contar unha historia logo. A ver isto como explico. Eu cando era pequena pensaba cousas moi locas, vale? Quero dicir, pasaba moito tempo sola, non porque meus pais me abandonaran, senón porque... Era difícil de aguantar, non pasa nada. Claro, a mí gustaba estar sola vendo as miñas películas, montándome as miñas... E cando non vía películas, volábame montar as miñas películas, non? Entón reflexionaba moito. E resulta que a min de pequena contáranme que morrera un familiar, alguén da familia. Vale, eu non entendía moi ben o que era iso de morrer, e non conocía a ninguén que lle pasara eso, nin non conocía nada que pasara eso. Entón, cando me contaron, cando ian falar deso, dixen, bueno, vale, tal. E seguen que as miñas Barbies e que as miñas películas de Disney é outra cosa, non me dou máis... non lle di máis importancia ao tema. Pero que pasa? Que un día, non sei se foi na catequesis ou en religión ou nalgúns destes rollos, falaronme de Jesucristo. De que Jesucristo morrera na cruz. E aí a miña mente dixo, hostia, Jesucristo morreu na cruz. Miña nai díxome que morreu unha persona da familia. Non será Jesucristo da miña familia? Eu botei moitos anos, eu digo moitos anos, digo moitísimos anos, pensando que eu era familiar de Jesucristo o que morreu na cruz. Jesucristo, Jesús de Nazaret. O sea, Dios. Eu pensaba que era familiar de Dios. E esa é a mi historia. A ver... hai moita fantasía aí. Que seas o suficientemente burra para dicir morreu unha persona e a única persona que conozco que morrera é Jesucristo e entonces, por lo tanto, la persona que murió é Jesucristo, me lo creo. Ahora que botes varios anos, que na catequese non che digan que te creas que Jesucristo é de Dodro. Non, que sabes que pasa? Que as miñas reflexións non as contaba nunca. Isto, a primeira vez que a contei é agora. Non lle contei nunca a nadie. No, de verdad. Isto non lle contei jamás a nadie, porque eu de pequena teño feito outras reflexións. E algunha teño comentado a miña nai, e a miña nai dicir,
verlle a cara de decepción de dicir, esta rapaza que teño é tonta perdida. Entón esta, eu xa me daba conta que era un pouco heavy. Pa ben ou pa mal, eu daba conta que era un pouco heavy. Entón nunca a contei na casa. E decías, claro, igual non queren que se sepa que somos Claro, familiares de joder. Jesucristo. Pero, hostia, a ver, a reflexión está ben feita. Solo por unha persona que morreu. Jesucristo fálame que é unha persona que morreu. Hostia, e estánme falando de que é amigo de todos e que nos quera a todos. Mas me creerá a min que son da súa familia. Non. É dicir, Sí. joder, pues, sí, señor. Sí, señor, son familia. Contalo moi ben, explícalo que dá a gusto e es unha mentira como la Catedral de Santiago. Que é mentira. Eu digo que a historia de que te crees que eres familiar de Jesús é mentira, porque ademais que cara lleva así tía catequesis ou a religión. Pero pues ao mismo. Imposibilísimo. Pois esta historia de que eu pensaba de pequena que era familiar de Jesucristo de Nazaret é completamente verdad. Oh. Eu botei anos pensando. Foi decepcionante. A verdade é que sí. A verdade é que, joder, eu a semana pasada era prima do Mesías e agora soy unha mierda como esto. Veña, tóquenche, contate unha historia. Vale, cando eu era neno, por eso nesta non estou nervioso, porque eu de neno non estaba nervioso. Porque non tiña sentido. Entón, Claro, non sabía o que pasaba todavía. Todavía pensaba que Jesucristo era primo meu e cosas. Fomos de viaxe a ver a Praia das Catedrais con meus pais e meu irmán. Entonces, cando íbamos, isto foi moi gracioso, paramos pola mañán e queríamos ir a Foz. E meu pai, que se criou e viveu casi toda a vida en Argentina, mezcla, e diredes vos, mezcla os idiomas, non mezcla as letras, que é unha cosa rarísima. é disléxico. Disléxico de la vida. Dixo un fulano. Baixou a ventanilla e preguntou a un fulano que había pola calle, disculpe, para ir a Fox? E entonces botamos toda a tarde con, bueno, todo o día, con Willy Fox, non sei que, a música que máis che guste é o Foxtrot, bueno, movidas así. E paramos, comimos, non sei que, vimos a Praia das Catedrais e volvimos. E nós, ca coña, íbamos meu irmán e eu con meu pai, porque non sei que, non sei canto, puta, non sei que. E cando levamos, eu que sei, imagínate, desde as Praias das Catedrais hasta Teo, o sea, hai unha tiradaza, Teo é cerca de Santiago. Cando levaríamos unha hora, pero poquito, non chegando a unha hora. E mirámonos uns aos outros, de repente fixos un silencio no coche. E mirámonos uns así, e di meu irmán, onde está mamá? Onde estaba? E pois probablemente, pois onde iba a estar, no restaurante no que comeramos antes. Olvidaches a tua nai a unha hora despois, non te daches conta de que estaba? Eu non, que eu era un neno. Meu Claro. pai, que é un sinvergüenza. Olvidou a miña, né? Que feo contar esta historia de teu pai deixando quedar tan mal. Ai, lo siento, non tengo hijos. Vale, isto foi indo ás praias da Catedrais. Vale. E tua nai que dixo cando foste de buscar? Hostia, non abrió la boca. Non abra... Enfadouse, claro. Non abrió la boca, pero a mellor en 3 ou 4 días. E que estuvo facendo todo este tempo? Hostia, que vai facer? A pobre muller, que non había móviles nin hostias. Esperar. Porque aparte sabía que non podían chamar á casa tampouco. Claro, ainda non chegardes. Ela na súa ignorancia pensaba, joder, pero tes ti que dar conta. Sabes? Claro, claro. 5, 10 minutos. Non van tardar. Claro, ela era en plan, hostia, por moito que tal. A ver, que non che parezca mala reflexión, pero eu creo que é verdad. Porque polo que tes contado, teu pai é un pouco despistado. Que me dices? Que primeira noticia que tengo. É un pouco despistado. Ti cando entras ás bromas xa non pensas noutra cousa,
E teu irmán tamén pintas un pouco como a ti. Entón, creo que pode ser un pouco verdad. A túa resposta é que é verdad? Gustaríame que fora mentira. Por ben desa señora, desa pobre señora. Pois, Pero vou dicir que é verdad. Hostia, ainda que unha hora, tío. É que unha hora é moitísimo. Nah, vou dicir que... Veña, mira, polo ben de túa nai vou dicir que é mentira. pois Ainda que che pega todo a ti... pero moi eu complicado. era neno, a mí pégame moito, pero era... Veña. Pois por supuesto que isto é mentira. Ah! Mentira, que mentira. Como me alegro, pobriña. Joder. Se olvidamos a miña nai non estamos agora vivo ningún. Hostia. O de Fox é verdad. Vale. Tócame, non? Ujú. Vale, pois vou contar unha última historia, vale? Resulta que nunha viaxe que fixen a Alemanha, fun a Berlín e no aeroporto de no de Berlín paráronme por control de drogas. Polo que fora. Polo que fora. Entón, bueno, isto que metes a maleta e tal, e de repente empezan a poñer caras raras e dixen, bueno, xa me quedou algún... que sei, imagínate, pois que te pasas dos líquidos, da cantidad de líquidos ou algo, sabes? Pero empezaban a poñer caras raras, sabes? Eu non entendía o que falaban, os tipos ali, claro, imagínate, alemán. E de repente leváronme, dixeronme, acompáñenos por aquí, colleron unha maleta e leváronme por unha salita. E dixeronme, claro, estaban explicando cousas, non entendía nada, intentaron explicar en inglés, tampouco entendía nada, e empezaron a decirme drugs, drugs, drugs. Eu, si tedes, dádeme. Pero non, estaban me dicindo como que tiña drogas, drogas, drogas. Eu, que droga, nin que droga, joder, a única droga que teño é olorazepam. Drugs, drugs, drugs. Cajo, nin que drugs, nin que drugs, tal. Empezan a abrir as cousas, dígame, si, un paquete e tal. Eu, me cago en Dios, poñme a abrir a maleta. E, claro, os tipos estaban vendo unha cousa blanca no sensor. Unha cousa así blanca, redonda, e pensaba que era drogas, e empezou a abrir a maleta, e que era? Era un dente de allo que ia meter a miña abuela na maleta da muller. Sabes esta costumbre que teñen as vellas de meter dentes de allo, de meterche un santo, de, que sei, levarche o coche a bendecir, estas movidas que fan así, en secreto que diste, mira, non quero que o fagas, pero se vas facer, contamo, porque despois metemos en lío. Movidas. E hai problemas. Vale. Duda número 1. Era un dente ou unha cabeza? Bueno, perdón, era a cabeza. Mierda. En Alemania, Berlín... Que che paren por drogas me parece completamente correcto. Yo tamén lo haría. Abrir un chamaleta... Claro, que levarías ti na maleta? Eso tamén sería bonito de ver. Vale. É curioso porque no de Santiago non me pararon. Pararonme no de volta. A ver, porque no de Santiago había xente gallega que estaba vendo e digo, un gallo. E xa estaba acostumbrados a que, bueno, se me pôa a boa que lle meteu. Un gallo. Meteu un solo, na quere moito. Además, tes unha abuela, claro, eso axuda. Vale, pois é verdad. Eu digo que é verdad, 100%. Eu digo que é verdad. E crees que é verdad? Sí, porque ti eres parable por drogas, moi parable por drogas. Teño pinta, non? Ademais, claro, se vou cos pantalóns así moi rachados ou tal. Sí, é como en plan... Eses días que vou chandalera e con... É como, esta leva droga e non para consumo. Ese é o rollo que das ti. Depois que tu avó che meta un allo é super o máis normal del mundo. Vale, ti dis que é verdade. Creo que fuches a Berlín, creo que eso tamén é verdade. Non sei seguro, pero creo que sí, que algo contaches unha vez. Así que es verdad, esto es verdad. Isto é verdade, ti dis que é verdade. Sí. Pararonme nun aeroporto en Berlín porque mi avó me meteu un dente de allo. Ou non, un dente non. Unha cabeza de allo e a policía alemana pensaba que era droga. Ti dis que é verdade e... ¡Verdade! ¡Hostia! Pam, pam, pam. Me alégrome de gañar, entristéceme por ti. Por que? Home, que teches que pasar o mal trago de que pensen que tes drogas e non ter.
É o peor que te pode pasar. Joder, xa que vou pasar o trago, pues, polo menos... Polo menos, dir, pois si a gente, É máis das mira. cousas que penso, en plan, penso moito cando pasan estas cousas nos aeroportos, é como, bueno, pues un par de días de vacacións máis gratis. Estou retenida en Alemania, chavales, non podo volver Non pode patas. volver, listo. Estás na cárcel, bueno, Sí, pero en Alemania. E ti estás pero aí. mellor iso que ir traballar, entón... Pois sí. Pois nada, por min xa paramos de contar as anécdotas, non? Sí, se estaría. Por hoxe xa está ben. Se vos molou que contemos tamén, fagamos xogos de anécdotas nosas, pois xa sabedes, comentádenos para que fagamos máis, non? Pois non faremos nunca máis. Mandádenos as vosas mellores anécdotas, porque... Sí, sempre que poidades, mandádenos as vosas mellores anécdotas, aínda que non vos las pidamos. Sí, porque sempre nos gusta, porque vos lemos todo sempre. El no, pero eu leo todo sempre. Ela lee todo sempre e me pasa lo mejor, que suele ser casi todo, porque todo está maravilloso. Menos algún Todo está perturbado, todo suele ser... Pero hai que dicir a verdade, son poquitos. Son moi poquitos. Así que nada. Y los queremos igual, ¿eh? Si Sí, compran sudaderas. Si no, perturbarse a outro lado. Así que nada, xa sabedes, seguídenos en ebooks, en Spotify, en YouTube, en TikTok, en Instagram. Botadlle unha nosa tenda se queredes, e se non, pois non, tampouco pasa nada. Nada, vémonos a semana que ven. Espero que vos gustara este programa. Por min xa estaría. Deusillis. Deusillis.